xa comentou aquí o compañeiro Julio e Fernando, eu brevemente facer unha valoración do conflito que levamos, que se cumpre xa 32 días de folga. Dende o primeiro día sabemos todos que este foi un conflito contra vento e marea. Contra vento e marea porque desde o primeiro día afrontamos despidos, sancións, decreto de servicios mínimos totalmente abusivo, atropelos, incluso de alguna sindicalista, etc. Despois de 31 días de folga, chegamos a un punto onde se dá se abre un escenario dunha negociación onde podemos observar claramente podemos observar cal é a actitude e a postura desta empresa. Primeiro, ninguneando totalmente os traballadores e traballadoras. Tamén ninguneando o propio Consello Galego de Relacións Laborais. E o máis importante tamén ninguneando a todos os cidadáns de Lugo. Porque a postura da empresa, hoxe, despois de faceren eles incluso pública a súa proposta de convenio que daban retirando os despidos e as sancións, hoxe teñen a cara de ir a unha negociación e o primeiro que plantexan que non se retiran nin os despidos nin as sancións. Con esa actitude e con esa proposta é imposible ningún tipo de acordo nin unha salida para o conflito, pero sábeno perfectamente. Isto queren dar unha lección aquí. E nós temos tamén claro que temos que resistir. Estamos preparados para resistir. E estamos tamén preparados para explicar o que está pasando, cales son os intereses que ten esta empresa. Nós, ante alguna iniciativa que xurdiu por aí na cidade de Lugo de facer un foro aberto para que cada unha das partes explique a postura do conflito, estamos dispostos a participar, claro que sí. Estamos dispostos a decir cal é os motivos da folga, do conflito, e a decir tamén cal é a postura que está tendo a empresa. Por iso, aquí, neste momento, abocámonos cara a unha nova escenario, onde se eles pensan que vai haber rendición, que teñan moi claro que non vai ser así, que teñan moi claro tamén que hasta que se retiren as sancións non vamos a resolver o conflito, ata que se retiren os despidos e ata que se firme un convenio. Neso está comprometido esta plantilla e neso vamos a contar cada día con máis apoios, porque estamos percibindo tamén, porque o que se está desenmascarando é o que hai detrás das concesións públicas, que é un verdadeiro negocio para empresas que o único que están buscando é ter beneficios, pero seguir aumentando beneficios á costa dos traballadores e das traballadoras. E nada, esperemos que máis pronto que tarde isto se resolva tamén.